Os amantes do cicloturismo teñen unha cita no Concello de Lourenzá. O domingo, día 10, celébrase a primeira marcha cicloturista Concello de Lourenzá, unha proba que fomenta o deporte o tempo que dá a coñecer o Val de Lourenzá. É unha boa oportunidade para chegarse aquí a Lourenzá e vir a disfrutar deste maravilloso entorno. É importante tamén destacar a achega económica que fai a Deputación de Lugo, que, bueno, sin ela pois non sería posible celebrar este tipo de actividades. En Lourenzá apostamos sempre e apostamos forte polo deporte e este pois é outro claro exemplo. A proba conta co patrocinio da Deputación. É a primeira edición, pero seguro que se vai a consolidar e no ano que ven volveremos a vernos na segunda edición e a xente que ven este ano volverá e traerá consigo a máis xente para que nos siga visitando e siga participando neste tipo de evento. A marcha cicloturista Concello de Lourenzá está aberta a maiores de 15 anos. Os participantes terán que facer un percorrido de 79 km nun tempo máximo de 5 horas. A saída será ás 9:30 da mañá da Feira Nova.